señoras e señores, son as 6:33 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, mal asunto! @Voltas co Prato. Aí están penduradas todas as receitas que facemos todos os días do ano. De luns a venres aquí cociñando, traballando para que vostedes teñan as mellores receitas do país e que fan dúas persoas maravillosas. Que pasen, por favor, Xulio e Merchi. Un aplauso para eles. Fixadvos, este aplauso que acaba de dar a xente é por vos. É por vos. Pois xa ves, a ti non te aplaudí. A mí non, é por vos. Dá gusto estar con vos. Sí. A xente quéremos. Lonxe, pero quéremos. Entendedes? É así, é así. Fala por ti, cañatas. Xulio, que tal a finde? Moi ben. Ben? Sí. Movida ou non? Ou tranquilo? Traballei un pouco e descansei disfrutaste? outro pouco. Pois xa está. Mano, foi fin de semana Foi de tranquilo. descanso. Como debe ser? Merchi Rodal, Fin de semana de praia. de praia. Sí. Ai, por ali abaixo tivestes bo tempo, non? Moi bo. Xente desa praia. Pois, como é luns, toca volver a cociñar no Voltas co Prato, así que imos ver que nos trae Nieves de Buño. Son Nieves de Buño, e Concello de Malpica. Veño a dar unha receita dunha torta de pera. Primeiro fago a masa. Batemos a manteiga co azucre. Engadimoslle a reladura de naranxa e imoslle botando os ovos un a un na pasta. Agora botamos o zume de laranxa, a fariña e a levadura. Mezclamos todo moi ben, engadimos tachos de pera na masa e despois laminámosla por riba. Vai ao forno 30 minutos a 180 grados. E está moi rica, o sea que probada a facela na casa xa veredes que contentos quedades. A pera que é unha froita que temos todo o ano. Sí. En Galicia supoño que no resto do mundo tamén, non? Que hai pera todo o ano, entendo. Home, eu vivo aquí, non sei no resto do mundo. Bueno, en calquera caso aquí temos pera todo o ano. O que pasa que a pera, hai moitas especies de pera, moitos tipos Moitas de pera, variedades. non? Moitas variedades. Entón, dependendo da época do ano, sí que podemos ter unhas ou outras. Nos diferenciamos moi poucas. Eu ningún, xa te digo. É moi fácil, Conferencia. Mira, Roja. Aí está. Eu coñezo esta, que seguramente a xente da casa dirá esta é dunha pereira de toda a vida. Non, pois esta é a conferencia. Sí. Pero, por exemplo, eu vinche antes unha... Mira, esta de... Vamos a enseñar a xente da casa. Eu esta pera... Ese é a... Non a vira, non Ese é a vira. da rima. Es Blanquilla, será Blanquilla ou Ercolina? Ercoli. É cal é? Non sei. Ercolina, eu creo que Ercolina. A limonera cal é? Bueno, despois... Igual é esta, Non sei. E despois temos, por exemplo, peras vermellas. A pera de San Xoán, a min esa é a que máis A pera de me gusta. San Xoán. Esa só Esas sai sí, por as San Xoán. pequeniñas. Que leva como moita máis auga, A non? miña Así pera máis- Son gustame moi moito pequeniñas. Verde. Cando Ves? está verde. Ves? Eso pasa ya a miña parella tamén, que lle Sí. gusta cando está verde. Non sei por que sí que hai xente que lle gusta así, ves? Pero para os doces Curioso. é moito mellor cando está madura. Bueno, xa está a señora dos doces da televisión de Galicia. Se queres que che empalaguen. Ai, veña, No. vamos cociñar con peras no Voltas co Prato. Xulio. Eu vou utilizar a roja e vou facer unhas periñas salteadas Ajá. con unha semimousse de tofe, bueno, xa te explico O sea, despois. pasas de Nieves. Non, o que pasa é que me pillou Sí, fora de pasas. xogo. Cando vin que era unha torta, dixen, vaya por Dios. Bueno, que habelos espeitados. Pois mira ti, a raíña das tartas precisamente está hoxe con nós, con Merchi Rodal. Que Eu vas facer? Pois vou facer unha torta moi parecida No! a que fai Nieves, porque Bueno. pareceme unha receita moi boa. E nada, vou poñerlle un poquinho unhas uvas pasas, así, un poquinho de amêndoas, xa vos Que non ia enseñarei. dicir, a raíña das tartas vai facer torta, No Voltas co Prato. É así. Que curiosa é a vida. Bueno, pois cociñamos con peras, no Voltas co Prato, quedamos con Merchi Rodal. Veña, vamos a hablar. Vou empezar como di Nieves. Sí. Bater a manteiga Estivo de fin de na co praia. azucre moído. E Vale. temos aquí o primeiro, que se levan un ratiño as uvas pasas enchoupadas en viño doce. Canto máis tempo estean, máis enchoupan. Ah, Por eso eu xa as teño aí un vale. rato. Entón, azúcar Sí. moído. Manteiga. Ademais, unha Moreno, non moído, moreno. O azucre. Outra semana sin chapa. Outra semana sin chapa. 200 de azucre moído, 200 de manteiga, 200 de amêndoa moída, 200... Moído non, moreno. Sí, moreno. Dixen moído tamén como Claro, é aquí. que xa te liei. 200 de todo, non? 200 de todo, que é unha receita moi sinxela de recordar. Vale, 200 de todo. Eso, o de como- sempre a manteiga temperada, non? Para Sí, poderla ves manexar. que está blandiña para que se poda mesturar ben co azucre. Sí. E despois os ovos un a un. Vou facer como di Nieves. No, últimamente... Nin máis nin menos. Últimamente é curioso porque
O resto de cociñeiras están utilizando máis a manteiga que Xulio, eh? E Xulio normalmente é o home manteigueiro por excelencia neste programa. Estou Estou esperando a miña revancha. Están cambiando, virando as tornas no Voltas co Prato, é por eso... Porque perdes tanto, non? Por eso Home, claro. cambias. Sí, Claro, así. é por eso gañar. A ver que fai Merchi, entón. Merchi. Teño que xuntar a manteiga coa azucre ben Misma. xuntiños. Se estiveramos na casa e poidéramos facer ruido, empregaríamos unha batidora así Xa. eléctrica. Entonces vas Pero tardar. aquí, como non me che gusta, pois Vas vou tardar. facelo así a man e vou tardar un pouquiño máis. Sí. Vas tardar. Sí, Vale, sí. pois marcho con Xulio Mat. Vale. Si tardas, imos con Xulio Mat. Veña. Oh, manteiga! Pero mira que trociño, eh? Pequeno, eh? Mira que trociño. pequeno. San de todo, eh? Pero bueno, ahora non che vou falar desa manteiga. Mira, No. aquí teño un pouquiño de nata, un pouquiño de cardamomo, Ajá. que podemos, se non topamos cardamomo... Que é o cardamomo? Esta especia, mira. Esta especia. Espera, a ver, a ver. Especia, Espera, déxeme ver aquí. vale? É así moi aromática, pero podémosla sustituir por pementa ou por... É unha cousa rara porque ten por así como un xenxibre. toque cítrico pero doce, a ver, Claro, non? por eso podemos sustituir por xenxibre tamén. Bueno, o que queremos é aromatizar un poquinho esta nata, vale? Moi ben, eh? E teño tamén dentro unha ramiña de vainilla, Vale. que simplemente lle fixen un corte ao largo e Ten teño tipo aí con esta, para que aromatizar. Eso é auga e azúcar, que vamos facer un caramelo, porque un dos acompañamentos da miña pera Vale. vai a ser un tofe. Perfecto. Entón, que cambiamos frente a un tofe tradicional? Que aromatizamos un poquinho a nata. simplemente. E a vainilla non lle quitaches o que leva dentro, non? No, Moitas no, veces pero quitamos as sí, vainillas, pero a vainilla. a brina, vamos a deixar que coza aí un pouco, Vale, entón deixala aí. vamos a aproveitar. Bueno, pois a xente da casa xa sabe, 664-4834-19, o teléfono da Voltas co Prato, chamade e contádenos se facedes receitas coas peras, que tamén queremos saber, hai moita xente que fai tamén tortas, non? O que utilizan incluso para poñer por riba da torta e demais, pois queremos sabelo, chamade ao teléfono do programa e recordade que como todos os días hai 100 euros en xogo, 50 primeiro. E 50 máis tarde. Dios, que ben nos sabe, ten o guión interiorizado. E vou cambiando, un día digo máis tarde, outro día digo despois. Despois, moi ben, sí. Nótase que tes vocabulario, verdad? Sí, sí. Bueno, mira, ahora vou pelar estas peras e vou nas partir entre 4, dependendo do tamaño, entre 4 e 8 trociños. Sabes? Así ao largo. Porque en dependendo... cuarteiróns, dependendo do tamaño da pera. Vale. E vou nas saltear con esta poquinha manteiga e ese poquinho de aceite. Perfecto. Vou nas saltear e despois vamos ir facendo máis cousiñas. Pero Manteiga e aceite mesturado, iso é normal. Eso é para que non se nos queima a manteiga. Truco. Claro. Truco da Voltas co Prato, Para que non se queima a manteiga, botamos un poquinho tamén de aceite de oliva para que nos axude a... Pois eu non sabía que Para poder se subir, facía así. para poder subir a temperatura da Manteiga sin que se queime. manteiga sin que se nos queime. Vale. Anotamos iso tamén. Vale. Pois, mira, despois desta magnífica introducción que nos fixeron os dous cociñeiros, vamos chamar a Nieves para que vexe precisamente esta receita que non ten nada que ver coa súa. Así que pase, por favor, Nieves de Buño, un aplauso para ela. Hola, Nieves. Hola. Que tal, como estás? Aquí. Dixo, como estás? Aquí. E xa bastante que estou e non te Aquí. queixes cañotas. Non te Exactamente. queixes. Bueno, pois, Nieves, sin ánimo de molestar, vámonos mover hacia Xulio, vale, para ver o que fai. Veña, vamos a Hacia empezar. Sí, Xulio, hacia non? Xulio, ponte aquí, Hola, ponte aquí. Nieves, que tal? Para que Benvida. che conte si Xulio que está facendo. Invadíndote ou... No. Ah, Sí, vale. hai que invadir. bueno, Este home invadir, sí, invadir. este home hai que poñerse aquí, senón... Bueno, eu sei que ti trouxeches unha torta, pero eu vou che dar unha opción diferente para facer unha sobremesa con pera, vale? Vale. A verdade que non sabía que tenías unha torta, entón pío un pouco. Desprevenido, non? Por eso. Pero bueno, mira, eu aquí estou facendo un poquinho de caramelo e aquí teño un poquinho de nata infusionando con cardamomo e con vainilla. Vale, vou facer un tofe. Este caramelo son 100 gramos de azúcar para 30 gramos de auga, para que non se nos queime tan pronto, que se vaya cociñando pouco a pouco e que nos quede un pouco doradiño. Mira, está xa collendo cor dourada, ves? Está empezando, Xa está sí. empezando a Está poñerse empezando, dourado sí. ese caramelo. Sí, está empezando. Ten que quedar pues, como Como? un marrón huevo. Un marrón ovo. Estaba buscando un color Un marrón parecido. ovo. Bueno, que nos quede un doradiño bonito sin chegar a amargar. Aí está. E aquí teño manteiga e aceite de oliva que vou empezar a saltear estas peras, xa as pelei, vamos a partir en trozos máis ou menos deste grosor, deste tamaño. Moi ben. Este, por exemplo, como é máis grande, pois vámonos cortar en 3. Está moi ben para poñer xa os pinchos dele. Verdad? Sí, Xa xa vai. así, Mira, xa está. esta, como ves, está un poquinho verde, eu necesito a verde, Sí. porque como a vou saltear, senón desfáixeme. Entón necesito que este un poquinho dura. E máis, se ti gusta, che vais verde. E a mí gustame verde para comela cruda, sí.
Sí. Me gustan verdes. Se non, A ti non me como gusta, che a pera madura máis? non me gusta. Estén verdes, maduras, dache igual. Un poquinho maduras. Un pouco maduras. Genial, Xulio, vas de maravilla. Vou Non de faz a maravilla. tarta, están verdes. Sí, pero esta está, Bueno, non está ten nada dura, que ver unha esta está cousa dura, que pero vais a outra. cociñar. Entón, mira, Exacto. como ahora xa empeza a coller ese color doradiño. Ese marrón ovo. A lo vai o... Ese marrón ovo. Que diría Xulio? Mira, e agora vamos a botar Sí, sí. esta nata Ves, aromatizada. ves, ves. E parece que se nos corta aí. Parece que se bota un pouco. No, non se bota, non. Parece... Non se bota. Parece- Mira, e agora damos así o fervor. E xa temos o noso tofe listo. Mi madriño, que fixo aí, eh? Mira, Ten boa pinta. xa Ten verás. boa pinta, diste. Ten boa Sí, pinta. mira. Esta la ten que temperar porque despois vou no semimontar. Mira, ves? Sí, sí. Queda como un caramelo dos que comíamos Vale, de nenos. vale. Mira, como a recende ahora. tofe, Meta claro. primer moito, se vai salpicar. Ah, sí que recende moitísimo a tofe, eh? Verdad? Vai te gustar. Esto capera. Ule ben. Sí, o lato. Ule ben, ule Pero, tofe. Sí. claro, ula tofe, Hoxe non te claro. acordas dos caramelos de tofe. Sí, Ahora sí, necesitamos Cántanme de feito. E non me acordou sin que eu soubera. Oye, eso sigue Sí, sigue fervendo. No, pero vou a apagar. Vale, Mira. pois mentras tanto imos ver que fai a nosa queridísima reposteira titular de confianza, Merche Rodal. Imos alá, vente, Nieves. Hola, Nieves. Hola, Merche. Titular, que? Eu estou facendo cañotas o que mandou Nieves. Xa sei. Un pastel, máis ou menos. Estou botándolle no medio un poquinho de fariña de amêndoa. Cambiei cantidade de fariña por un pouco de fariña de amêndoa. E tamén lle vou a botar, porque hasta agora o que fixen foi bater a manteiga co azucre. Empreguei azucre moreno, por darlle un toque diferente. Eso é igual. Os ovos de un en un. Voulle meter tamén unhas pasiñas enchoupadas aquí en viño doce. E polo medio voulle botar que estou torrando tamén unhas poucas amêndoas máis. Que tal vai a receita? Vai moi ben. Vai ben. Sí, vai moi ben. A xente non viu na casa a cara de Nieves, pero podo confirmar que era cara de aceptación da receita. Está aceptando o momento a receita, moi ben. Despois as peras vou unas poñer por riba, así ven adornando un poquinho por riba. E hai un pouco de chocolate, pero eso será para o final. Eso xa miraremos despois. Bueno, pois Nieves é unha muller que ten así unha cara un pouco neutral, pero agora vais a ter que mollar, Nieves, porque Seguro. antes de sentarse tesme que dicir cal das dúas, do que estás vendo ti, cal Sí. das dúas crees que che pode interesar máis. Non digo que che vai a gustar, pero que che pode interesar máis. Bueno, en principio interésame aquela porque ainda conocía. Ah, Perdón. en principio. Claro, despois xa Dios dirá. Dios, que frasaza, Dios dirá. Nieves, con Dios diante, Dios dirá. Quen vai gañar a voltas co prato? Vou te mandar a zona de seguidores, despois chámote, vale? Vale. Un aplauso para Nieves, que é maravillosa, venden de Buño, concello de Malpica, el Bergantiños. Xulio, Non moi en ese de mini punto para Xulio. mini punto para Xulio. Vamos aí. Un aplauso para Xulio, para que non se sinta só no programa. De verdad, Bueno, aceite de oliva e manteiga. Sí. E vou saltear un poquinho as peras, antes de que se van facendo. Eu creo que temos que falar coa xente da casa, non? Claro. Que che parece? Sí. Vamos alá. Veña. Hola, Pilar, dende Ferrol, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Hola, Pilar. Bien. Estás ben? Sí. Sí. Escoita unha cousiña. Ti eres de comer a pera crúa como Xulio, así que este verde ou non? No, madura. Ves? Dulce. Ves que este dociña, claro. Sí, pero eu utilizo a cruda, o sea, verde para cociñala, Sí, sí. E para comela tamén, que me gusta. Xa. Sí, Eres, que eres, pensar mo- menos. eres moi de pera ou non? Ou é unha froita que diste, bueno, No, me no. gusta más la fruta del verano. Ah, xa, pásache como a min. Melocotones, cerezas, Xa. E no inverno que fas? Que comes? fresas de Huelva. Fresas en inverno, de Huelva. En diciembre las tenemos ya. Sí, no, claro, que agora temos de todo o ano, pero é curioso. Non sei cal das dúas receitas dirías ti que che gusta máis, facer unha torta con peras ou facer este experimento que está facendo Xulio. Isto non é un experimento. Más en la torta. Ves? Bueno, Mini Soy fan de punto. tortas. Déxeme dicilo, por favor, mini punto para Merche Rodal. Veña, aí está. Bueno, de momento, Pilar, estamos empatados a mini puntos. Vouche mandar un bico grande, grazas por chamar, e xa Muy sabes que bien. podes vir cando queiras, vale? Gracias a vos. Veña, un bico. Bueno, Vico. Hasta loguiño. Chao, Chao, Pilar. chao. Chao.
Que rápido che empataron, eh? Sí. Que rápido che empataron. É unha desgracia. É unha desgracia. Deixamos a Xulio traballando e contamos a Galicia as cousiñas, porque a pera pertence á familia das rosáceas, unha das máis numerosas que hai no mundo. Desta familia son case todas as froitas de consumo masivo. Mazás, amorodos, cereixas, pexegos e tamén as peras, por suposto. Ademais, as propias peras tamén teñen moitas variedades, máis de 4.000. Pero, cales podemos atopar no mercado? A conferencia ou a blanquilla son omnipresentes, sempre están. Pero logo hai outras que son estacionais, como a de San Xoán ou a limoeira, que é propia do verán. Lembrade guardalas nunha alacena ben fresca e sen luz. E ollo ao truco. Se están duras, probade deixalas fora da neveira nunha bolsa de papel ou a carón dunha mazá. E senón, paciencia. Porque, como di o refrán, pera dura, co tempo madura. Como sempre, lembrade tomar nota das nosas receitas e das nosas propostas e se tedes dúbidas, consultade as nosas redes sociais. @avoltascoprato. Aí están penduradas todas as receitas que facemos todos os días, incluso as que fai Merche arrasando cada vez que ven, eh? Merche manda e o resto anda. É así, de toda a vida. Que exagerado, que exagerado. Encántame exagerar Non te cando ves. pases, Cañota, non Encántame te exagerar pases. cando ves, porque Xulio cando ves xa ten un pesimismo preventivo. Porque él xa sabe que cando hai... Cañota está mezclado en medicación. Eu non, estou de Pesimismo é el, que Estou de eu- maravilla. Mira, temos o Contame. amoado xa prácticamente listo. Xa ten a fariña, xa ten a fariña de amêndoa, os ovos, a manteiga, o azucre. Agora, imos botarlle estas amêndoas torradiñas Moi ben. para dentro, porque se están torradas van a estar sempre máis ricas. Que guai. E tamén as pasas que xa enchouparon neste viño doce, Moi ben. tamén para dentro. Alas botar todas. Gustache os doces con pasas ou non? Queres que diga a verdad? Sí, claro, No. porque eres moi xoven. Tiño un queres que amigo che que diga a dicía verdad? sempre, isto é coa idade vanche ir gustando, A min as xa verás. pasas gustame con queixo forte, por exemplo, sabes? Sí. As pasas así secas con queixo forte sí que me gustan. Ves? Pois a verás, como coas peras tamén quedan moi ricos. Vale, no, eu fíome de ti. Amoado, listo. Amoado listo. Améndoas torradas A listas. falta de un pouquiño, un chorriño de laranxa. Xa ten reladura de laranxa. Uepa! Moi ben, Isto non. Moi ben, Merchi, non pasa nada. Non Sabes pasa que nada. pasa? Estaba poñendo para que a cámara enfocara Para ben. que o vira. Para que o vira e caemos un Pois pouco. Non precisamente esa é pasa a pregunta nada. de 50 euros, Merchi. Esa é a pregunta de 50 euros. O zume de que froita engade Merchi na súa receita? O zume de laranxa. A ver, repíteo. Laranxa. Quedoulle ben, verdad? Parece laranxa. Decenas de millar. 664483419 chamado a voltas co prato. A resposta á pregunta o zume de que froita engade Merchi á súa torta. Laranxa. Aí está. E agora vouche enseñar como corto as peras mentras non chaman para adornar. Ai, ai, ai. Sí, sí, estaba... Moi ben, cañotas aí. Cheiraba así un pouco raro. Vou con Xulia a ver se Vale. se lle vai queimar algo aquí a Merchi. Lástima. Vedes como é a maldade en persoa, É a maldade. É a maldade en Bueno. persoa. Merchi, ten cuidado, que non se chequen. Mira, Contame. as peras co aceite, E a manteiga. a manteiga e un poquinho de azúcar moreno. E metinlle tamén polo medio un par de folliñas de menta para que lle den toque, vale? Derba boa, va. Vale. E agora vamos a botar unha copiña de aguardiente. Genial, para que salte pouco. Unha copiña de Pa que salte, aguardiente. vas No, prender para lume. queimar, claro. Vale. Ole, ala. Acabas de queimar as cellas ao E cámara, vamos a pero non deixar pasa nada. que se acabe de... que se vaya cociñando aí, vale? Mira, por este outro lado teño auga con canela. Espera, estás ben, non? Sí. Vale, perfecto, sí, está Perdón. ben. Vale. É que casi lle queima a vista, ao rapaz. Bueno, pues me echaron movino moi despacio para que se vira. Bueno, canela, azucre e un poquinho de menta tamén. Vale. E con isto vamos a facer unha cremilla de cacao. Oh, que guai. Unha cremilla de cacao que Que despois rico, vamos a quitar simplemente a canela e vamos a triturar ca menta e todo para que teña sea un cacao con toque de menta. Estás creativo. Todo creativo e con meu tofe que está aquí, que mira. Mira o tof, Mira, Galicia, mira o tof. Quero Enseña o probar. tof. No, que... Vale, veña, quero probar, sí. Veña, va. A ver. Un pouquiño, é unha... Sí, home, sí, un pouco. A ver. Pero non te queimes, Queres mudar, tío? Queres que cho dea? No, mellor non. Eu doucho, Entón Non queimará, non? Entón non preguntes, non me fagas... Sí, non queima. É un caramelo. Está buísimo. Mira, e agora vou Oh, está botar... moi bo, De voulle verdad que botar está moi aquí. rico. Vou ir botando aquí cacao. Que rico está.
e vamos deixar que ferva un pouquiño, que nos espese, e vámoslo triturar despois sin a canela. Moi ben. Repito, pois senón podemos facer unha liada. Entón temos, por un lado, as peras que se están cociñando aquí. Ainda facéndose, levaba un pouco de menta, levaba manteiga e aceite para que non se queimara a manteiga e un pouco de azúcar moreno. E aguardiente. E aguardente, sí. E aguardiente, ahora tan pronto se apagou, xa sabemos que lle quitamos Que non ten alcohol. Que lle quitamos o alcohol. De todas formas, non ten alcohol, pero bueno, se é pa nenos... Non botarlle aguardente, xa está. Non lle botamos o aguardiente, xa está. Xa está. Vale. Ni ningún sustituto, simplemente salteamos. Sin nada, que queden doradiñas e xa está. Moi ben. Pues nada, ahora simplemente deixar que isto ferva, triturar e... A receita tranquila, tú, é verdad? Sí, tranquila, pero técnica. Moi técnica. Moita de clase, estilo, elegancia na cociña, verdad? Sí. Ai, ustedes, Xulio, Pues xa verás que rico queda, isto queda super rico. Camisa bonita, como se nota que ven bo tempo, Cañotas, eu quería que viñeras aquí un momento. Guapo, Que queres, que vayas? Sí, quería que viñeras un momento aquí, miraras como vou adornar a torta. Mira, chaman por min, é así. Vamos con Merch, ven, chaman por min. Chao. Hola, Merch. Hola. Que tal, como estás? Estás ben? Ben. Contame. Ahora mellor. Mira, cortei as peras pola metá. Quiteilles o corazón. Entón fago os cortes... como min. Ata case ao final. Vale. Isto vai a ser o que vai a adornar por riba a pera. Facemos así. Valo abrir, como se fora un abanico, non de pera. Como se fora un abanico. Un abanico de pera. E todas están cortadas xa. Vale. Entón abrimos o abanico. Lembrade que a Merche lle temblen as maus é algo normal. É algo normal, non vos preocupedes, non é que estea nerviosa, ela tembla así por inercia, verdad? Ao principio do programa non pasa nada, e despois ao final... Pero despois, según vai pasando o tempo... Claro. Sí. É normal, é así, cada un hai que aceptar como é. Sí. Tamén maturados, amigo. Claro, aí está. Entón, colocas as peras como se fosen abanicos ao redor, que bonito queda. Así, é un máis. Mira, temos o sitio aí para poñer esta. E agora vai a ir ao forno, pero antes deixamos aquí unhas améndoas que están sen torrar, porque senón estarían demasiado torradas, vale? Se as poñemos no forno as que estaban torradas, aí tes unha chamada. Sí. Creo que están chamando de Ourense. Justa, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Ben, por aquí por Ourense estáse ben. Home, tedes que ter bo tempo aí, Sí, fenomenal, nin frío nin calor. Bueno, nin frío nin calor, diralo ti. Diralo ti, porque se aquí fai calor en Ourense tedes que estar como cocéndovos nunha pota. Bueno, hoxe estáse bastante ben, non hai dúda. Ainda boa. Veña, por 50... Chegalle ben. Como? Chegalle ben. Que lle chega ben. Veña, por 50 euriños, o zume de que froita engade Merchi na súa receita? Zumo de naranja. Moi ben, 50 euriños que marchan para Ourense por justa. Oiches. Vale, moitas gracias. De nada, son para ti. Ti eres de comer peras ou non? Sí, a fruta gustame toda. Bueno, pois iso está ben. Mandamos un bico grande e xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Vale, veña, gracias. Un bico grande para ti e para xente de Ourense. Chao. Chao. Vamos ao forno. Bo, forno, claro. Media oriña a 180 graus. Media oriña a 180 graus. Que animal queres? O Xulio non vale, non temos o sonido de Xulio. Non temos o son. Un can. Un can. Vale, un Está can. gracioso, Canto dixaste este tempo que era? 30 minutos. 30 minutiños de maxia televisiva para Merchi Rodal e despois a ver como lle queda a torta. Ese. Marcho con Xulio, porque non tens moito máis que facer. No, eu nada, Xa está, preparar. xa está. Xulio, así. Xulio así, como Xulio así. Xulio, Vamos a ver. que? Vamos a ver. Vamos a ver. Veña. Non fales de min a miñas espaldas, para empezar. Vale, non. Eu non falo nunca mal Mira, de ti. Nunca. aquí botei, para que vexas a diferencia. Fixadevos na crema de tofu que ten Mira, por aquí. o tofe, e botei aquí Hola. un pouco del que xa tiña máis atemperado, Sí. e vamos a dar unhos varillazos, unha para que gane un poquinho de volumen, e outra para que gane este brillo que ten agora, ves? Porque é moito, está máis brillante que o Claro, outro, queda outro moito está máis máis brillante. oscuro. Eso é. Sona ben o de imos lle dar uns varillazos, Unhos varillazos. verdad? Que había que darchos a ti. Tamén, a mí unhas variadas, uns varillados. O varillazo. Entón, mira, ahora con este xa así medio emulsionado, vamos a empezar a montaxe, pero non sei se queres empezar xa ou Pois queres mira, falar co público. Vai montando e vou falar co público que temos Sí? por aí a nieve. Sí, veña, vamos co público da Voltas co Prato. Quero que vos deades un aplauso por estar aquí. Un aplauso para vos. Aí está. A ver que dinieres. Hola, Nieves, como estás? Hola. Estás ben? Sí, estou moi ben. O que están facendo este home e esta muller, hoxe. Sí. Eu non sei en que quedará a cousa. Un pouco complicada, me Xa. parece. Falaches con Dios para saber quen...
No, pero despois voulle preguntar. Sí? Sí, cando... Vas a pedir consello? Sí, voulle pedir consello. A ver que che di. A ver que me di. Ou a ver se o fale el xa sin eu ter que dicir nada. Home, pode pasar, pode. Pero creo que vai ser mellor que digas ti que engaña. Non é tan difícil que nós temos un que se chama o Dios. Ah, é verdad, é verdad, é verdad. Mira ti. E aquí non hai nadie. No, aquí non hai ninguén. Que pena. Ves, falando das receitas, sigues pensando que che dá máis curiosidade de Xulio? Agora dá-me curiosidade as dúas. Canto che está axudando a rezar, A verdade é que che está axudando moitísimo, para decidir cal das dúas gaña, Bueno, depois ao probarlas, se cadra é máis fácil. Ao probar o mellor é máis fácil. fácil. Vamos a dar un aplauso grande e moitas grazas por estar con nós hoxe no programa, vale? Gracias Un aplauso a vos. para Nieves de Buño, que está con nós, na Voltas co Prato. Vamos con Xuli. Xulio, Xulio, quero-te. Vaya luns. Máis un pai que era un fillo. Vaya luns que temos, Hoxe estou amigo. bastante activo, Sí, bastante demais. Sí, estou bastante activo. A cremiña de tofe. A que? A cremiña de tofe. O como? A cremiña de tofe. Pregunta de concurso. De que é a crema que fixo Xulio para acompañar as peras? De tofe. Estás seguro? Hombre. De tofe. De tofe. Aquí a te. 664-483419. Teléfono a Voltas co Prato. 50 euriños en xogo. Estades vendo aí o que está a facer Xulio. Cremiña de tofe. A cremiña de tofe. As periñas. Unhas periñas por riba. Mira, vamos a botar tamén. Non canta o can. Queres que canto o can? Sí. Podemos facer que canto o can? Xa está, Merchi, xa cantou o can. Todo para ti, Merchi. Vou con Merchi, porque Merchi o que pida para ela, O que fa falta, sí, hombre, Merchi xa o Rodal. vexo, xa. Aí está, un aplauso para Merchi Rodal e a súa torta. Unha tortiña. Está a pera aberta por aí e a amêndoa que se atorrou un pouquiño nesa media hora. Moi ben, Moi ben. Fixádevos a maxia deste programa que é increíble, que sacou o molde e nin se queimou as maus, Sí, É increíble. É así. É increíble, Mira como toca, a torta está perfecta. É que o que non A fagamos aquí... maxia da tele fai que xa o doce arrefríe o suficiente. Este é para comer. Efectivamente. Bueno, o que hai que dicirlle á xente é que a recende moi ben, Ten un aspecto, unha pinta maravillosa. Moitas grazas. Non me deixou probala, entón o meu Ahora punto xa non me vai probarás. levar. Pero bueno, non pasa Xa probas ahora. Vale. Moi ben, Perfecto. Moi ben. Moi ben esa torta de peras de Merchi Rodal. Sí. E agora imos cortar un cachiño. Correcto. Necesitábamos un E pa min cuchillo non. que cortara un pouquiño mellor. Pa min non hai. Sí, pa ti o Espera, a ver se resto. teño un. Sí, o que sobre. Bueno, vamos chamar a Nieves que veña porque chegou o momento de probar. Por favor, que se levante, que ande. Nieves de Buño, un aplauso para ela. Ven por aquí, Nieves. Vamos alá. Ai, ponte aquí. Faz favor. Sí, sin problema. Como estás? Agora casi tú mellor. Ahora mesmo, verdad? Agora casi tú mellor. Estás, ahora Sí. xa, os nervios do príncipe en canto ves o prato. Pasa todo. Verdad, pasa todo. Pasa sí, todo. Sabe nos pasar aquí no programa. Está tamén aquí a torta de Merchi Rodal, vamos a colocar aí. Así que, Nieves de Buño, cando queiras, podes comezar a probar os dous, sen presa, pero sen pausa. Sin presa, pero sen pausa, moi Temos ben. que darle Vale. paso aos da hora galega. Veña, dalle aí. É un vicio que teño. Empezo Ollo, con o teu. polo que queiras, podes empezar. Ollo porque están as forzas igualadas, Porque a chamada telefónica de ollo punto a Merchi e Nieves de primeiras de ollo punto a Xuli. Imos ver que pasa. A ver que pasa. Imos alá, repartir cartiños. Está moi A Mondarí, Julia, perdón, ¿qué tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. ¿Cómo estás? Bueno, mirando vos aquí como estades comendo aí, Bueno, ainda non comimos, de momento está comendo ela, Nós ainda non comimos. Sí. Por, Sí. por 50 euros, Julia, de que é a crema que fixo Xulio para acompañar as súas peras? Crema de tofe. Moi ben! 50 euros que marchan para Mondarí. Muchas gracias. Nada, vale? xa sabes que podes vir cando queiras ao programa, vale? Pues muchas gracias. Veña, Venga, hasta un bico. luego, gracias. Chao, hasta luego. Chao. Ai, dade máis maus. Teñen as maus de non traballar moito, están limpas hoxe. Bueno. Imos alá. Qué difícil. Nieves de Buño, di, que difícil. Que difícil. Pediulle consello ao Altísimo, non sabemos se o Altísimo respondeu. Imos alá. Nieves, quen gaña o Voltas co Prato o día de hoxe? Pero creo que esta. Merchi, torta Rodal.
Moitos parabéns. Moitos parabéns. Merche Rodal, gañadora. Estaba rico? Sí, gustouche. As dúas, Pasáselo ben? Eu pasei nunca moi Nos encantados de que estiveres aquí. Señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, queden coa hora galega. Vémonos mañá. Chao. Picos a todos.